Ola. Ola, bo día. Ben, creo que imos ir empezando xa. Bueno, eu son Sola Gratuñas, a deputada de Igualdade. Quero darvos a benvida a este MUNCIT, este Museo das Ciencias Tecnolóxicas da Coruña. Agradecer sempre que nos reciban tan ben e que nos dean tantas facilidades para poder facer aquí actividades. Os vai a ser a nosa sede de Igualdade da Deputación da Coruña. Bueno, como sabedes, estas jornadas que presentamos os forman parte dunha campaña, a campaña do 25 de novembro, que diredes vos, donde vai el, que xa estamos no 25 de novembro do ano que ven aí preparándonos. Pero nós sempre pretendemos que as actividades alrededor dos días conmemorativos do 25N, do 8M, do 28 de xuño, que todos facemos, pois que se estendan ao longo de todo o ano, porque isto non é cousa de un día, non? Así que estas jornadas forman parte desa campaña que agora mesmo xa se está convertindo desde hai 6 anos que pusemos en marcha de fronte contra a violencia nunha referencia na que hai 93 concellos da provincia adheridos todos, donde temos tamén 86 entidades e 38 centros de ensino. Moitas das persoas que estades aquí formades parte desta rede de profesionais. Eu, como algunhas de vos sabedes, tamén son psicóloga nun CIN, aínda que agora este exercendo este cargo de deputada de Igualdade. Polo tanto, sempre organizamos aquilo que nos gustaría recibir como profesionales para que nos axuden no desenvolvemento do noso traballo. Eu agradezo vos moito a vosa presenza aquí, porque sei que sodes personas que o que facedes día a día, ese traballo en igualdade por unha sociedade máis xusta e máis segura para as mulleres é fundamental, e o tempo que pasades formándovos e que pasamos aquí, pois é tamén algo de agradecer, que formedes parte das iniciativas que poñemos en marcha. Cada ano, dentro da campaña, achegamos recursos, unidades didácticas, materiais e difusión alrededor de algún tema específico de todo o abano que supoñen as violencias machistas. Somos conscientes de que a violencia machista non é algo estático, que vai evolucionando e coas novas tecnoloxías adopta tamén novas linguaxes que baixo esta apariencia de modernidade ou mesmo de estética seductora perpetúan as desigualdades de sempre. Preocupábanos especialmente este avance dos discursos negacionistas e das correntes reaccionarias que pretenden disfrazar o machismo como unha elección ou estilo de vida, isto que lle chega moitas veces a nosa rapazada, que escollen libremente ese tipo de estéticas que ao final o único que fan é retrotraerse a tempos pasados, dai un pouco tamén o noso lema. Estes discursos non son inocentes, forman parte desa estrategia do fascismo que pretende conseguir un retroceso global de todas esas loitas que nos permitiron chegar a donde estamos e cos dereitos que ora temos. Desactivar o feminismo e perpetuar as desigualdades o que queren facer é precisamente eso, volver a mandar as mulleres fora do ámbito público e pecharnos outra vez no ámbito privado. As violencias que estudábamos, moitas das que estamos aquí hai uns anos, eran a violencia sexual, a violencia económica, a violencia física, pero ora tamén hai esta violencia digital para que temos que formarnos para poder dar tamén respostas á xente que vamos atendendo. As redes sociais convértense así en espazos onde se estende o acoso, a manipulación e o control das mulleres, especialmente sobre as máis novas, a través deso que falábamos, desa presión estética, dese odio, a difusión de contidos que normalizan a desigualdade. E combatela require educación, pensamento crítico, tamén políticas públicas con perspectiva feminista, porque non todas as políticas están loitando para eliminar este tipo de violencia. Pásalles como desapercibida ou non se queren meter no fondo da cuestión. E todas as persoas temos un papel nesta loita. Este lema que eliximos, non deixemos que o futuro nos leve ao pasado, resume perfectamente o risco que corremos, que tecnoloxías de vanguarda que parece que viñan para que avanzáramos como a IA ou as redes sociais que nos iban dar moita máis información, ao final están servindo para resucitar discursos de odio e roles de sumisión que xa creíamos superados. Por iso os preparamos este día analizando as violencias machistas digitais e híbridas que tamén a través dos espazos en liña funcionan como canles que normalizan o controle e a sumisión.
E vamos a centrarnos en tres formas críticas, non? Na manosfera, nesas comunidades digitais masculinas que espallan discursos de odio organizados. Estábamos falando aí un pouco que hai uns anos, cando se empezou a falar da manosfera, era como, bueno, esos son 4 tolos que non van chegar a ningún lado, e de repente resulta que hai millóns de homes metidos nestas comunidades con discursos de odio, e para iso contaremos coa ponencia de Fernán Lalueza, que ven desde a Universidade Oberta Catalana. Agradecemoslle moito que non 23 de San Jordi, que veña aquí, que non este na súa terra. Tamén vai estar con nós Asunción Bernárdez, da Universidade Complutense de Madrid, aínda que ela creo que é aquí do país tamén, o sea que nos vai entender ben en galego, para analizar esas plataformas digitais que se converteron nunha barra libre, non? Para a violencia machista e como opera a inversión ética nestes discursos de odio da manosfera. Despois, porque o que queremos é facer unhas jornadas moi dinámicas na que haxa ponencias, pero que tamén teñamos a oportunidade de comentar, de debater, de falar entre todas, vamos a facer un conversatorio aberto con Iria Vázquez, da Universidade de Vigo, e con Jorge García, da USC. Este sería como o primeiro bloco temático. O seguinte será falar sobre o reto da inteligencia artificial. O uso da IA e dos algoritmos que crean e difundan contidos en consentimento, automatizando así o machismo. Abrimos as redes e non estamos buscando eso, pero o algoritmo sempre nos vai poñendo eso diante da pantalla. O profesor que vai estar con nós é José Julio Fernández, da USC, expertas como Laura Castro, Teresa Piñeiro e Paloma Piot, que van abordar a discriminación de xénero nos algoritmos e os riscos da IA para os dereitos fundamentais. Esa pola tarde, que igual xa algunha non podedes quedar, pero eu xa volo adianto para que vos dean ganas de quedar, que quededes a Santar pola Coruña, que fai moi bo día, e que dispois vamos a falar un pouco das estéticas da sumisión e radicalización. Esas tendenzas como as tradwife, as coquettes ou as softgirl que lle chegan as nosas rapazas e que parece maravilloso, ai que majas son estas influencers que seguimos, é que baixo este verniz de estilo identitario ou de liberdade persoal o que veñen é romantizar a obediencia feminina e reforzar os mandatos tradicionais do franquismo. Estes que despois tamén temos que escoitar, que no franquismo se vivía moito millor, pero claro, as mulleres no franquismo non estaban así con lacitos rosas e encerradas na casa facendo comidita para cando lle chegaron os maridos, sino que cando querían salir non tiñan as posibilidades que teñen estas ou de cambiar ese rol. Era o único o que podían ceñirse, non? E teremos con nós Elisa García Mingo, da UCM, falar tamén sobre as novas estéticas digitais da sumisión. Charlaremos tamén con Nuria Labao, que é autora do libro Incels, Gimbros, Criptobros, non vou saber dicir todas estas palabrejas, e outras especies antifeministas, eso de lo que la manosfera nos dice del mundo en que vivimos. Van a analizar un pouco este antifeminismo, que se converte nun síntoma da precariedade entre a xente máis moza. E como non queremos que sexa unha sucesión de conferencias, pois teremos tamén conversatorios sobre ferramentas que se están a funcionar en escolas, en empresas, porque non é só ver o que non está funcionando, o perigo que temos nas redes, sino tamén que podemos facer nós, como podemos evitar isto, como podemos canalizar hacia uns discursos máis feministas e máis igualitarios. Entón, teremos con nós a Priscila Retamozo, a Sara Bierno e a Inés Cebreiro. E despois pecharemos con unha mesa, eu penso que moi necesaria, de creadores de contido. Estes influencers, esta xente que temos por aquí, máis moza, que se dedica a facer agora mesmo xa contido e teñen moitísimos ataques, porque ao final son esas persoas que se expoñen públicamente con uns discursos diferentes. Eu sempre lles digo que son, valentes, que son exemplo a seguir, porque realmente eles poñen moitas veces o corpo e a cara para recibir moitas críticas. Aí temos os haters todo o día con discursos de odio moi graves. Vamos a ter con nós a Antón, a Miguel García, a María Prado Rúa e a Letia do Chinto para entender como se dá esa batalla cultural e feminista nas redes desde dentro. Como podedes ver, vai ser un día intenso, no que vamos a deixar así espacio para interaccionar, para preguntar, e eu quería comentarvos que, como vedes, dedicamos moito tempo á elección destas persoas expertas en cada un dos panéis.
Tardamos moito, porque desde o 25 de novembro hasta ahora sabedes que lles demos moitas voltas para facelo todo o mellor posible, ata nos paramos na estética do escenario, que, como vedes, estamos así un pouco en construción, porque o que queríamos tamén era, non é que quixéramos mandarvos e poñervos a traballar na obra, non a mover bloques e andamios, pero sí que queríamos transmitir ou trasladar que isto é un proceso en construción e que todas e todos formamos parte dese mundo que queremos construir para que non deixemos que o futuro nos devolva o pasado. Por iso temos aquí a vosa man esquerda o futuro, intencionadamente, a dereita quedaríamos no pasado. Contei para iso coa colaboración imprescindible das persoas que forman parte da área de igualdade da Diputación, moitas delas son as que se puseron en contacto cos ponentes, con cada unha das participantes para resolver dúdas, que serían Manuela Muñiz, Eva Obenza, Adrián González e tamén a asesora Alba Pérez, e sobre todo coa profesionalidade da empresa Femur, que foi a que gañou a licitación desta parte do programa e foi a que desenvolveu esta parte da campaña deste ano. Agardo que aprendamos moito, eu vou estar toda a xornada, por si queredes tamén consultarme ou propoñerme calquera outra iniciativa ou virvos a queixar de algo, pois aquí estou para escoitarvos. Deixo-vos agora con Judith Cabanas, que vai ser a que conducirá a xornada, para que podamos empezar xa a escoitar. Eu tamén vos pediría que participedes moito, xa que trouxemos a xente experta de tantos sitios e de tantos ámbitos diferentes, pois para que non perdamos a oportunidade de preguntar e de aproveitar todas as dúbidas que teñamos, que os exprimamos o máximo posible. Porque eu creo que é fundamental que entendamos que se o machismo se rearma, nós temos que facer que este algoritmo feminista se rebele. A razón e a xustiza, eu creo que está do noso lado. Non debemos dar ningún paso atrás, e non debemos comprarlle ningunha pequena parte dese discurso fascista no que o feminismo e o machismo queren poñelo ao mesmo nivel, facer un equilibrio entre eles, cando o machismo non é máis que perpetuar a desigualdade e nós non queremos vivir nunha sociedade así. Polo tanto, moitas grazas a todas por vir e vamos a empezar xa a xornada. Judith, cando queiras, todo teu. Collemos.